O próximo 10 de abril, ás 12 horas da mañán, queremos que escoite. Queremos expresar o noso malestar ante a xestión desta crise sanitaria, que tamén é social, que tamén é económica. Desde a declaración do estado de alarma, as medidas que se veñen tomando son injustas, son insuficientes e son tardías para afrontar a emerxencia sanitaria e para que todas e todos poidamos quedar na casa para superar esta crise sanitaria sen abusos. Con esta acción, queremos demandar verdadeiras medidas de protección social, evitar discriminacións entre traballadores e traballadoras e dar garantías para que as familias cobren os seus salarios e as súas prestacións por desemprego. A protección dos traballadores e das traballadoras dos servizos esenciais tamén ten que ser unha prioridade porque se lles obriga a acudir ao seu posto de traballo sin as mínimas medidas de seguridade. Hai que obrigar a banca, as compañías de telecomunicacións, as grandes eléctricas e as grandes empresas que teñen, ademais, beneficios multimillonarios a exonerar as familias do pago das hipotecas, dos alugueiros e dos recibos. Hai que garantir uns ingresos dignos para o conxunto das traballadoras e dos traballadores, xa sexan persoas con contratos indefinidos, con contratos temporais, ou estexan contratadas a través dun ETT, ou sexan autónomos ou autónomas. Débese garantir que eses ingresos cheguen agora, cando máis necesarios son. Chamamos a facer esta cazolada para que se escoiten as nosas demandas e saiban que, aínda que estamos confinados e confinadas, non imos calar ante o ataque aos nosos dereitos. Hoxe, máis que nunca, son necesarias políticas públicas e concentrar todos os recursos en favor das maiorías sociais, pero cun financiamento que non parta das clases populares nin que deixe atrás as persoas máis vulneradas. Ante tanta injustiza, ante tanta improvisación, ante tanta incompetencia do goberno español e do goberno galego, temos que recuperar o noso autogoberno e avanzar na nosa capacidade de decidir. A saída desta crise non pode ser, outra vez, a conta de empobrecer a clase traballadora e as maiorías sociais. Por todo isto, este Venres 10 participa desta acción para que escoiten, para que non confinen os teus dereitos, para que non confinen os nosos dereitos.